debate do Estado do Concello do 2024 e recordar o funcionamento do debate, tal como falamos esta semana en Xunta de Portavoces. O debate o vamos a seguir tal e como estipula o Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Ames, que son 10 minutos de intervención inicial por parte da Alcaldía, 10 minutos de intervención por parte de cada un dos grupos municipais, como suele ser habitual, vamos a facelo de menor a maior en representación, e remataremos con 10 minutos de intervención por parte da Alcaldía, de réplica a intervención dos grupos políticos. Como hoxe non temos colocado o monitor para poder localizar os tempos, para poder ver os tempos, decirlles que vou a ser laxo nas intervencións. Iso non quere dicir que nos estendamos en exceso e, se lles parece, cando falte un minuto para os 10 minutos, dou un primeiro aviso. Parecelles? Sí? David? Cando falte un minuto aviso e rematamos pasado ese tempo. Bueno, pois vamos a empezar entonces. Como dicía, bos días ou boas tardes a todas e a todos. Este debate do Estado do Concello celébrase hoxe. Recordar que o pasado ano non se celebrou porque estábamos en proceso preelectoral e acordamos en Xunta de Voceiros non celebralo. O falábamos na Xunta de Portavoces desta semana e dada tamén a asistencia que temos no Salón de Plenos hoxe, pero tamén a experiencia que temos de plenos anteriores do debate do Estado do Concello, eu creo que sería bo todos os grupos consensuadamente estudiemos a posibilidade de darlle unha volta ao ron neste apartado concreto e ver se é positivo ou non celebrar este debate, posto que cando se creou e cando decidimos poñelo en marcha, o obxectivo era que a participación da veciñanza, polo menos asistir en directo, por eso facemos no Salón na Casa de Cultura de Milladoiro ou de Bertamiráns, pois replantearnos se este pleno, tal e como está configurado, ten sentido. Dicirlles que ahora mismo ven como está a sala e que por internet temos 2 persoas seguíndonos. Esperamos que podan incorporarse máis. Ademais, este é un pleno que vamos a ver 2 visións distintas, non? É o que suele pasar neste debate de pleno que viñamos celebrando. Por unha parte, a visión do Goberno no que defendemos a xestión realizada durante este tempo, e os grupos de goberno que anteriormente conformaban tamén o mesmo defendían esta xestión de goberno, e despois está a visión da oposición, que é todo o contrario. Destacar todo o negativo que fixo este goberno con posicións totalmente antagónicas. Eu vou facer na miña primeira intervención unha pequena valoración destes 10 meses de goberno, como todos e todas sabemos, en solitario, en minoría, porque así o decidimos no momento da configuración da corporación. Recordar que é o terceiro mandato tamén, onde goberna o Partido Socialista, e tamén me gusta recordar, cando se fala de goberno en minoría e goberno en solitario, que o primeiro goberno que presideu o Partido Socialista e que formaban parte do mesmo, tanto o Bloque Nacionalista Galego como Contigo Podemos, estaba conformado con 9 concelleiros e concelleiras tamén en minoría, pero naquela ocasión con 3 grupos políticos. Co cal, digo isto porque o que vou a dicir ao longo desta intervención creo que iso non é obstáculo, tal e como se nos acusa en algunhas ocasións, por falta de xestión e por falta de conseguir cousas durante este período. Non creo que sexa un problema que un goberno en minoría, como é o actual, o faga precisamente así, porque no primeiro mandato de coalición se conseguiron moitas cousas e daquela éramos un concelleiro máis do que somos agora. Vou empezar dicindo que por primeira vez aprobamos durante este mandato o orzamento do Concello de Ames, un orzamento de máis de 32 millóns de euros, contando o orzamento da empresa pública de augas, que foi a súa vez o orzamento máis grande que se aprobou neste Concello, e o aprobamos, quero recordalo tamén, gracias
a abstención, neste caso, do Bloque Nacionalista Galego. Isto o digo tamén porque se nos acusou en diversas ocasións de ter un pacto co Partido Popular, un pacto de inicio de legislatura, e como queda claro, non hai ningún tipo de pacto nin de acordo con ninguén. O definimos na primeira, creo que foi na primeira roda de prensa que demos para anunciar que íbamos a gobernar en solitario, ademais é algo que dixo o compañeiro Víctor, que non íbamos a formar un goberno de coalición, pero sí un goberno de cooperación. E isto é o que estamos facendo. Estamos un goberno donde o que vamos a facer é chegar a acordos con calquer grupo político da corporación que nos permita defender os intereses dos veciños e das veciñas de Ames. Por iso vamos a seguir, igual que fixemos a toda agora, cando sexa orzamentos ou calquer tipo de asunto importante para o Concello, vamos a intentar chegar a un acordo con calquera dos grupos que estades aquí presentes e vos agradezco xa de antemán que durante estes 10 meses facilitades en moitas ocasións que pudésemos sacar adiante cousas moi importantes, entre elas, que creo que é o máis importante, os orzamentos do Concello. Se nos acusa tamén de ser un goberno paralizado, un goberno con falta de xestión, un goberno que non está facendo cousas. Eu, lóxicamente, nego a maior e non hai nada máis que subir por esta rúa, nos agora que viñamos andando, ou visitar Milladoiro nestes días, ou visitar o rural, para ver a cantidade de obras que se están acometendo. Agora mesmo estamos executando no Concello de Ames obras por valor de 3 millóns de euros. Podo citar, como decía, a Avenida da Maía, a Rúa do Pedregal, as obras todas que se fixeron de acondicionamento do Milladoiro, a Casa de Cultura do Milladoiro, a zona de atletismo de Ventín, os interiores de Framil, moitas obras que se están realizando agora mesmo, repito, por máis de 3 millóns de euros estamos facendo obras. Recordo que o ano pasado que tivemos o investimento máis grande que se había feito no Concello de Ames foi un investimento superior aos 7 millóns de euros, agora estamos facendo por 3 millóns de euros. Tamén quero poñer en valor o traballo deste goberno e tamén dos gobernos anteriores, donde chegamos a principios do mes de abril para poder poñer en marcha a empresa municipal de auga. Ese obxectivo que nos planteamos fai xa moito tempo e que, por fin, podemos poñer en marcha xa. E tamén destacar todas as obras que se fixeron relacionadas co alumeado público, onde podemos decir que temos todo o Concello de Ames está xa con alumeado LED, todo o rural e todo o urbano. Tamén quería citar o traballo que se rematou este ano coa DUSI, onde executamos cerca do 70% e aquelas persoas e concelleiros da corporación que habitualmente miran os datos de execución de fondos europeos non é o que quixéramos, lóxicamente, nos gustaría poder executar o 100%, pero 70% é unha cantidade bastante importante. Nos quedan obras por facer, que, como temos falado e comentado, vamos a rematar neste mandato, vamos a rematar algunhas, ou empezar polo menos este ano para rematalas canto antes, como é o centro multifuncional. Vinculado tamén ca DUSI, poñer en relieve, destacar os traballos que se están facendo coa axenda urbana, que se iniciaron xa no mandato anterior, por exemplo, con David Santomil sendo o concelleiro delegado da axenda urbana, donde se empezaron esos traballos e donde este mandato se continuaron, se adxudicou a empresa que xestiona a axenda urbana e donde mañán lle poñeremos fin inicialmente a eses traballos de campo con acto que celebraremos ademais neste salón de plenos e ao que están tamén todos ustedes invitados e invitadas. Pero tamén quero destacar o traballo feito en formación e emprego, donde comenzamos os traballos cunha xuntanza coa conselleira daquel momento, a vicepresidenta segunda da Xunta de Galicia, para iniciar os traballos para a construción dun polígono empresarial en Bertamiráns e donde, ademais, iniciaron xa os traballos cunha empresa para empezar a delimitar, e coa arquitecta municipal, para empezar a delimitar cal vai a ser ese polígono. Porque, ademais, creo que xa o teño anunciado, pero o volvo a anunciar e o repito, hai varias empresas, afortunadamente, que están preguntando xa por este solo no entorno de Bertamiráns, unha delas onde nos piden máis de 20.000 metros cuadrados agora mesmo.
Seguimos traballando coa creación dun novo obradoiro, onde a saída laboral, afortunadamente para as persoas que traballan ou que asisten a estes obradoiros, é dun porcentaxe moi elevado, o plan integrado ou tamén co espazo colaborativo o coworking municipal, o espazo colaborativo a proa, donde, como viron xa durante estes meses, pois houve, por exemplo, dúas empresas, dous emprendedores que están traballando ali, que foron nominados ao Mestre Mateo e un deles ca sorte, ademais, de que conseguiu un dos Mestre Mateo. Ou unha empresa de arquitectura que tamén está ali ubicada e que, ademais, xa fixo traballos para o Concello de Ames, pois tamén está nominada aos premios de arquitectura a nivel galego. Hoxe mesmo presentamos tamén un plan de saúde mental municipal, que é un plan pioneiro, é o primeiro plan de saúde mental que se crea en Galicia e un plan de saúde mental que vai orientado, lóxicamente, para atender as necesidades daquelas persoas, daqueles veciños e veciñas do noso concello que teñen problemas coa súa saúde, por desgracia, a saúde mental, os problemas de saúde mental, problemas que cada vez se están incrementando máis e que fomos detectando máis despois da pandemia. É un proxecto de mandato, ademais, non é un proxecto que poñemos hoxe en marcha, pero sí é un proxecto que vai a durar todo este mandato. Igual que vai a ser un proxecto de mandato o convenio que firmamos recentemente coa Real Academia Galega, onde vamos a seguir traballando co modo galego ON, co modo galego Actívate, que vai a ser, vamos a salir de ser un proxecto anual para ser un proxecto que se garantice durante todo este mandato. Destaco, que seguimos traballando, este é un exemplo, pola normalización lingüística, polo apoio á lingua galega, pero tamén seguimos traballando pola actividade e mellorando a actividade cultural. Seguimos mantendo todas aquelas actividades que había anteriormente, pero incrementando esta oferta que facemos. Por exemplo, vamos a celebrar no mes de maio un ciclo de monólogos, onde tamén van a participar non só monologuistas coñecidos e xa máis profesionais, sino tamén van a participar monologuistas amateurs para darlle saída a esas persoas que lle gusta ou que van por esta parte da cultura. Igual que estamos xa poñendo en marcha, e algúns de vostedes coñecen e participan habitualmente, e o cal lle agradezco tamén, o ciclo de cine clásico. Tamén fixemos xa actividades de música clásica e, lóxicamente, seguimos apostando polas festas tradicionais e o apoio aos grupos locais do noso concello. Tamén traballamos na creación de novos proxectos, como é a creación do Clube Xuvenil e do Clube Xuvenil para persoas con discapacidade, ou tamén en potenciar a factoría, onde temos varios grupos do Concello que están participando e traballando e ensaiando nestas instalacións. E deixo para o final a educación. Esa parte tan importante do noso Concello, tanto a educación como a conciliación. Ademais, onte tivemos un Consello Escolar Municipal, solicitado por grupos municipais, pero tamén polas AMPAs do Concello, donde debatimos sobre un decreto que sacamos a principios do mes de abril, no cal había certas discrepancias, e eu quero rematar dicindo o que expliquei onte ali, que creo que é realmente o traballo, ou un dos traballos máis importantes que vamos a ter todos os grupos desta corporación durante este mandato. Grupos da corporación, pero tamén da comunidade educativa, que é garantir a calidade dos servicios de conciliación. Eu onte daba unha cifra que está ali, é pública, poden haber cando queiran, son datos que están nos orzamentos municipais, donde este ano, de non facer nada, a débeda do orzamento municipal, o déficit do servicio de comedores, do servicio de conciliación, na súa totalidade, será de 2.300.000 euros. Débeda que, se non facemos nada, vai ser este ano, vai ser o ano que ven e vai ser o seguinte. Ao final deste mandato estaríamos falando dun déficit de máis de 9 millóns de euros. Eu creo que temos que ser responsables, e sei, e me consta que o somos, e creo que un dos traballos máis importantes que temos é poñerlle fin a isto. Seguramente David Santomil coñece os datos mellor que a min. En anos anteriores, sobre todo antes da pandemia, as familias asumían cerca do 60% do custe do comedor, agora están asumindo o 30%,
E se queremos manter esa calidade que sempre defendemos todos e todas, temos que xuntarnos e poñerlle fin. E temos que as familias, primeiro, modificar o regulamento, traballo que xa estuvamos facendo dentro dunha comisión onde estaban as AMPAs e onde estaban tamén representantes dos grupos políticos aquí presentes, onde estaba o resto da comunidade educativa e onde próximamente presentaremos todas esas propostas que se fixeron e ali acordamos se van a presentar nun proxecto ou nunha proposta de modificación de regulamento, pero tamén modificando a ordenanza fiscal. Agora mesmo o desfase que temos nos comedores desde o último ano, que non se subiron os precios, é do 21% do IVA. É algo que temos que facer e algo que temos que facer conxuntamente para poder garantir o servicio de conciliación. E repito, servicio de conciliación. Remato xa a miña intervención destacando que as políticas que estamos facendo e que veñamos facendo durante estes 10 meses son políticas feitas para as persoas, porque Ames, repito, e hai xente que non lle gusta, pero así é, Ames é un concello de servizos, un concello de servizos de calidade, un concello de servizos que somos referente en moitos sitios de Galicia e fora de Galicia. E temos que manter entre todos e entre todas esos servizos de calidades e temos que sentirnos orgullosos do noso. Temos que sentir orgullo de Ames. Eu sei que durante este pleno ustedes van a criticar as nosas políticas, é lógico, xa o dixen ao principio, son dúas visións distintas, pero a realidade que vivimos todos e todas é a mesma. A política marca Ames é a que temos que seguir defendendo e traballando. E, como dixen ao principio e remato, chegaremos a un acordo con todas as forzas políticas desta corporación que así o queiran, pero sempre mirando o obxectivo, como único obxectivo que é a mellora e calidade de vida dos veciños e das veciñas do Concello de Ames. Moitas gracias e abrimos a primeira quenda de intervención. Repito, 10 minutos, vou a ser laxo. Avisarei cando levemos 9 para que podan continuar o que queira algo máis. Luisa, tes a palabra. Bueno, boa noite a todos e a todas. Atopámonos hoxe no pleno extraordinario con un único punto a tratar, que non é outro que o debate sobre o estado do Concello. Como ben explicou o alcalde, este é un pleno de obligado cumprimento, xa que así se recolle no artigo 60 do Regulamento Orgánico Municipal do noso Concello. É un pleno de puro formalismo, xa que nunca cumpriu realmente a función para que foi creado. Como ben indica o seu nome, o que debería ser un espacio de debate entre as distintas forzas que conformamos a corporación, en no que houbese afluencia de público, Este está. Funciona, está. igual para o público que hai, falo... Vale, agora sí se escoita. Bueno, entonces ahora é mellor utilizar o micrófono, xa que temos 15 personas seguíndonos, pois polo menos que me oian, non? Como iba dicindo, para non volver outra vez a empezar desde o principio, que este é un pleno de puro formalismo, xa que nunca cumpriu realmente a función para que foi creado, o que debería ser un espazo de debate entre as diferentes forzas que conformamos a corporación, e para que houbese público, este pleno sacouse ás casas de cultura para que, nun símbolo de apertura, de transparencia e de participación veciñal. A verdade é que nunca cumpliu con este obxectivo
e, polo tanto, o único que quedou é nun puro trámite onde o Goberno relata e saca peito de todas o feito nas diferentes áreas durante o ano e incluso fai algún que outro anuncio e os grupos da oposición pois criticamos o que non nos gusta da xestión deste Goberno. Crítica sempre constructiva, xa que os éxitos deste Goberno serán os éxitos da veciñanza. Despois desta reflexión, casi que vamos realmente ao que se nos pide, que non é outra cousa que fagamos un balance de como está ou como creemos que está o noso Concello, porque evidentemente todo vai depender da cor con que o miremos, porque lóxicamente donde uns ven o vaso medio cheo, outros podemos ver o vaso medio baleiro. Se facemos un análise superficial e nos cinguimos só as cifras económicas, podemos decir que da anterior legislatura arrastramos unhas contas saneadas. Agora mesmo, prácticamente, non temos débeda, temos un orzamento alto, que tivo que ser aprobado co voto de calidade do alcalde, que iso xa é sintomático de algo, pero que foi aprobado, e que aínda que quedamos sin remanente na caixa de tesourería, aínda temos servizos dos que podemos seguir presumindo algo, xa que neste escaso ano do actual goberno todavía están a vivir das rentas dos gobernos anteriores, polo que se nos miramos só a isto, podemos decir que a mes non está tan mal. Pero realmente o que se nos pide non é isto, sino que fagamos un análisis máis pormenorizada e aí é onde se ve que non todo está tan ben, ou polo menos que a oposición non nos parece que este tan ben. Nos últimos tempos a Ames mudou, e mudou non só de alcalde de equipa de goberno, sino tamén mudou de formas. Donde antes había portas abertas e comunicación fluida, ahora están pechadas, non se contesta ou se contesta mal, e pasouse que se teña que pedir todo por rexistro. Pasamos dunha política de escoita, de diálogo, de traballo diario, a política do anuncio e a foto previo pago aos medios. Pasamos á demagoxia, ao populismo e á falta de seriedade. Vemos un goberno sin rumbo, sin un obxectivo claro, sin un proxecto definido de concello e que vai atallando as cousas según van xurdindo. Un goberno que se define como progresista e de esquerdas e o primeiro que fai é subir precios públicos e tasas e rebaixar as prestacións sociais. Un goberno falto de novas ideas, de iniciativas e sin capacidade de xestión que ten o Concello paralizado. E non hai máis que ver a orde do día dos últimos 9 plenos, 2 ou 3 puntos que apenas repercuten na mellora da vida dos veciños e das veciñas e algunha cousa que traemos dende a oposición e que se aproban, pois ni siquiera se cumplen, como, por exemplo, o compromiso de sacar as subvencións para entidades e asociacións no primeiro trimestre do ano. Un goberno que escapa de todo aquilo que lle soe a participación. A participación non se pode ver como unha obriga, a que lle hai que dar un trámite, senón que ten que ser un obxectivo, unha premisa fundamental para unha boa gobernanza e, lamentablemente, vemos como en este goberno non é así. En menos de 10 meses, 2 convocatorias extraordinarias de consellos municipais a solicitude dos propios membros por falta de diálogo e escoita por parte do goberno. O que pasou onte mesmo cas AMPAs e as direccións dos centros educativos no Consello Escolar Municipal, a verdade é que non ten calificativo, aínda que intentemos agora maquillalo e decir que houbo diálogo e que houbo consenso. Sigue sin desenrolarse o Regulamento de Participación Cidadá. O Consello Sectorial dos Nenos e das Nenas, que tamén funcionaba, deixase morrer. Siguen sin crearse e xa nin se esperan as asambleas territoriales, que son un instrumento fundamental para a participación da veciñanza de cada unha das parroquias e dos núcleos urbanos. Elimináronse os orzamentos participativos. Este é un goberno que, ademais, pasará a historia como o goberno del quiero e non puedo. Un goberno incapaz de xestionar correctamente a contratación, que abusa dos contratos a dedo, que deixa sin executar a maior parte dos fondos europeos da EDUSI, por moito que o señor alcalde diga que ten un 70% executado. E que a maioría do que se fixo quedou mal, creando problemas onde non os había e actuando baixo a premisa de que as obras hai que deixalas que repousen. Un goberno con moitas deficiencias en moitas áreas. Gabámonos da municipalización do servicio da auga, cando non somos capaces, siquera, de dar resposta aos veciños e veciñas que non dispoñen do servizo. Non se repercute o aforro do servicio nos recibos que pagamos todos e todas as amesás. E o peor de todo, despois de tanto tempo para prepararse para esta municipalización, chegando o día e para garantir que se siga prestando o servizo correctamente, contrátase novamente a empresa concesionaria anterior e sin previa licitación. Contrátanse empresas para realizar actividades que antes se facían desde os propios departamentos, perdendo así o control sobre o servicio e as actividades e aumentando o seu custe.
A única actuación importante en materia de educación vemos que ainda por encima é da man da Xunta de Galicia e vamos a ter que agradecer a eles, xa que o tan traído e elevado tren de lavado e a cociña central nin están nin se espera. Seguimos sin un liderazgo claro en materia de xuventude. No eido de turismo seguimos sin ter unha folla de ruta clara. Si queremos que Ames se posicione, necesitamos un proxecto claro que nos impulse como un concello de turismo familiar e sostible, apostando polos nosos roteiros, o noso patrimonio etnográfico, poñendo en valor o noso concello, promocionando os camiños que pasan por el. Non avanzamos no eido do deporte. Malamente se mantén o que tiñamos e aí se queda. En canto ao emprego e a promoción económica, atopámonos con un departamento que, mentras os comercios de Ames siguen pechando, siguen baixando a súa persiana, ponse de perfil e, en lugar de acometer verdadeiras políticas que intenten impulsar a ese pequeno comercio con axudas directas para os comerciantes, para os emprendedores, axudas á formación, dedicas a organizar concursos e premios dos que non se teñen tampouco datos obxectivos da súa repercusión. E xa lles digo eu que máis ben é pouca en relación a inversión realizada. Eso sí, despois saca peito falando dos programas de emprego, pero tamén hai que recordarlle que esos programas de emprego son gracias á Xunta de Galicia. Seguimos, ademais, sin ter unha verdadeira política fiscal, centrándonos en subir os prezos, non existe progresividade e fálase de déficit nos servicios, olvidando que a gran riqueza de Ames son precisamente estes servicios e que un concello non está para gañar cartos. Un concello non é unha empresa privada. O concello, e como ben dixo o señor alcalde, é un concello prestador de servizos de calidade e iso non ten por que repercutir na propia veciñanza. Non estamos para gañar, non estamos para recaudar. Con servizos colapsados, con citas a máis de 3 meses vista, e xa non falemos nin do urbanismo nin das licencias. Un Ames que se estaba a convertir nun referente en materia de igualdade e de repente desaparece esta área e nin está nin se espera. O CIN deixase nun segundo plano e parece que de repente se fai un borrado das mulleres. Un concello á deriva, un concello no que non hai nin vontade de diálogo nin capacidade negociadora. Moi ben, moitas gracias, Luisa. Damos o turno de palabra a David Santomín. Escoítase, sí. Moi boa tarde a todos e a todas, aquí presentes, e tamén aos que están a seguirnos a través da canle en streaming. Efectivamente, van 10 meses, pero a pregunta é a seguinte, ou as seguintes. Que vai acontecer no Concello de Ames cando deixen vostedes de vivir das rentas da estabilidade dos gobernos dos mandatos anteriores? Que vai acontecer despois deste primeiro ano de mandato? Que vai acontecer unha vez que rematen de realizarse os investimentos e actividades que quedarán aprobadas para o ano 2023 e 2024 polo anterior goberno? Ames vive unha situación de incerteza, cun goberno feble e sin iniciativa, efectivamente, limitándose a executar o que está aprobado no mandato anterior. E aquí recoñeceuse deses 3 millóns de euros, esas obras que estamos a ver na actualidade, son resultado de acordos, de plans que se aprobaron no mandato anterior e que agora están a executarse. Temos que recoñecerlle ao señor alcalde que a decisión de gobernar en solitario en minoría pode traerlle certo rédito político a curto prazo, inda que, visto os resultados das eleccións galegas e do Partido Socialista en Ames, tampouco teño moi claro. Poden vostedes vender o que outros fixeron e apuntarse o mérito con altas doses de publicidade, pagadas, iso sí, con fondos públicos, e fotos. Moitas fotos. Moitas fotos. Pero o problema virá a medio e longo prazo. Os feitos non animan o optimismo, dende logo. Miren, dende o 17 de xuño de 2023 asistimos a unha nova forma de gobernar en Ames, certo. Unha coalición de facto entre un alcalde socialista e o Partido Popular para repartirse as dedicacións exclusivas e parciais para os concelleiros e concelleiras de goberno e da oposición. Unha compra de vontades en toda regla, é evidente. O BNG, é importante lembralo, votou en contra dese acordo, por inxusto, por pouco equilibrado e por entregarlle a gobernabilidade do Concello á dereita, cando antes todos nos gabábamos dun goberno de coalición exemplar e de esquerdas. Esa realidade quedou reflectida en determinados acordos que denunciamos,
como foi a eliminación daqueles investimentos que o goberno municipal non consideraba prioritarios, como foron as obras en Trasmonte, ou en Biduído, ou a recente suba no prezo das merendas nas escolas infantís municipais. Mais tamén quedou reflectido nas actas dos plenos da corporación, e se hoxe tamén vemos a intervención de algún concelleiro na radio de Ames, vémolo perfectamente. Actúa como un concelleiro de goberno, pero sen delegación de competencias. Ademais, facendo a oposición da oposición. Iso aínda chega aos nosos días, onde en lugar de criticar o traballo do goberno, critica o traballo da oposición do BNG. Veremos hoxe un cambio de guión, señora Oliva. Pase o que pase nos vindeiros anos, xa quedou de manifesto unha cousa, que este é o goberno municipal con menos concelleiros da historia de Ames e con menos solvencia política, que sábeo, e que o señor García vai pasar a historia como alcalde socialista que rompeu un goberno de coalición de esquerdas e pactou co PP, baixo a excusa de vou pactar con quen faga falta para o ben dos veciños e veciñas. O día de mañá, se Vox ten representación neste pleno, que agardemos que non, agardemos que cambie tamén ese criterio. Un PP que tamén pacta a súa vez cos gobernos de ultradereita, como vemos. Pero hai un problema. Que vai acontecer cando o PP deixe de entregarlle o seu apoio e rompa vostedes todas as pontes cos partidos da esquerda? Virá de novo a buscar ao BNG, como aconteceu cos orzamentos deste ano 2024? Pois para aquela, sinto dicirlle que igual é demasiado tarde. A xenerosidade ten un límite. Agora, os veciños e veciñas comezan a darse conta de que Blas García é unha persoa dialogante ata que lle levan a contraria, como poden comprobar co proxecto de humanización da Nacional 550 ou na comunicación coas AMPAs do Concello que denuncian falta de transparencia. Miren, o BNG comezou dende o minuto 1 deste mandato a facer traballo de oposición constructiva e a mostrarse como alternativa de goberno municipal cara dentro de 3 anos. E como exemplo, estes son os datos de intención de voto do BNG nos plenos deste mandato. 35 asuntos nos que votamos a favor por unanimidade. Repito, 35 asuntos nos que votamos a favor por unanimidade. 20 asuntos aprobados, ben co voto a favor ou a abstención do BNG, facilitando a aprobación. E únicamente 4 votos en contra. Sí, moi sonados, pero únicamente 4 votos en contra. Unha modificación unilateral do POS adicional do 2023, aprobado no anterior mandato, 2 suplementos de crédito modificando de forma unilateral os acordos tamén de 2023 e unha suba das merendas nas escolas infantís sen falar coas AMPAs que representan a ditas escolas. Iso en 10 meses. En relación ás mocións que presentamos o Grupo Municipal do BNG, presentamos un total de 5, unha cada 2 meses ou cada 2 plenos, das cales 3 foron aprobadas por unanimidade e 2 aprobadas por maioría. Os datos aválanos. Xa de paso, presentamos en cada pleno 5 rogos e 5 preguntas, o máximo posible. E pedímoslle que, por favor, deixen de respostarnos de forma automática que respostarán por escrito, cumpran co seu deber de información. E que acontece coas principais promesas electorais do alcalde neste mandato? Parálise, e por aí 4 exemplos. O Centro de Mocidade, creo que xa todos coñecemos a situación, e ainda a día de hoxe non temos claro, nin sabemos, nin temos información de como se vai a financiar a finalización desa obra. O Centro Deportivo para o Milladoiro vai a plantexarnos seriamente unha concesión privada a 40 anos ou a 35, cando ese tipo de concesións únicamente se limitan, en moitos casos, a grandes infraestructuras, hospitais, grandes infraestructuras de comunicación, autoestradas. O Parque Empresarial de Bertamiráns, aquí fálase como se xa estuvera listo para que unha empresa se asentara ali. Non hai disponibilidade do solo, non se falou todavía das expropiacións, non se modificou o planeamento. E que hai do acordo que vostede asinara cos representantes dos traballadores e traballadoras municipais para modificar a RPT e mellorar as súas condicións laborais? Entre o colectivo de traballadores e traballadoras do Concello hai bastante malestar coa situación actual. E dixémoslo claramente, o modelo de alcalde para todo non funciona nun concello como Ames con máis de 32.000 habitantes.
As súas delegacións de competencia son papel mollado e conducen á inestabilidade. Calquera avance que se pode dar nas concellerías ten que pasar necesariamente polo visto bo e o comentario do alcalde. Pola contra, nós sempre tendemos a man para aportar estabilidade ao Concello. Vostedes néganse, alá vostedes coa súa irresponsabilidade. Os veciños e veciñas de Ames, e isto tamén queremos destacalo, avalaron a nosa xestión dándonos un maior apoio en cada proceso electoral. O BNG tiña 0 concelleiros no 2015, logo 2, logo 3, logo 5. Polo tanto, non se equivoquen. Os veciños e veciñas veñen avalando en cada proceso electoral a nosa xestión, a pesar de ser o grupo minoritario dentro dos gobernos cando formamos parte dele. Xa que falan de humildade, demóstreno con feitos, un pouco de prudencia e corresponsabilidade, por favor. Pois, efectivamente, vostedes tamén cogobernaban eses últimos 8 anos. E xa que falamos do tema de actualidade, pois, aquí queda evidenciado que vostedes queren desmantelar o que era o buque insignia ou a bandeira que sempre defendemos todos do Concello, que permitía atraer poboación, escolarizar aos nenos e nenas no noso Concello, queren a desmantelar, pois, facendo referencia efectivamente ao déficit, ao gasto, á débeda. Ese discurso xa o coñecemos, señor García. Nós sempre falamos de investimento. E o que vostedes están a desmantelar aquí, o BNG, que marca BNG, vai a implantalo no Concello de Santiago. E outros moitos concellos do Estado van a implantar o noso modelo de conciliación, porque días antes das eleccións municipais, un reporteiro do País, un xornal estatal moi importante, viña aquí, e o señor alcalde sacabase unha foto nun dos comedores dicindo que a calidade era suprema, que era un servizo de excelencia, que todo funcionaba ben, pero, casualmente, pasadas as eleccións, faltas de seguridade, perda de calidade, masificación, é carísimo, dixo aquí, xera déficit, é unha débeda importante para o Concello. En fin, que xa imos quedando todos retratados. O estado do Concello, a 17 de abril de 2024, hoxe, é peor que o que tiñamos o 18 de abril de 2023. E todo apunta que vostedes van deixar un Concello todavía peor no ano 2027. Dende o BNG traballaremos os próximos 3 anos para dar a estabilidade institucional ao Concello e ser a alternativa de goberno que Ames necesita. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra Oliva. Boas tardes, noites a todos e a todas. Hoxe estamos aquí para analizar o estado do Concello de Ames dende todos os puntos de vista, dende as obras que se fixeron ata a política fiscal do Concello, pasando pola eficiencia administrativa ou a transparencia. Vimos fiscalizar a labor deste novo goberno, pero tamén o noso labor como oposición. Pois ben, comencemos falando de obras. Falemos das obras da Amendoa Central de Bertamiráns. Cal é o balance destes traballos a día de hoxe? Temos moitos máis atascos no centro, moitas menos opcións de aparcamentos que antes, por non falar de que a execución deixa moito que desexar. Un ano despois, os veciños sofren moitas deficiencias denunciadas reiteradamente por eles mesmos sen que a día de hoxe estén arranxadas. Falemos do centro multifuncional, ou mellor, do esqueleto do centro multifuncional. Unha obra da que non coñecemos o seu futuro e que se deteriora día a día, aínda que, bueno, o señor alcalde dixo que se iba a acabar este ano. Unha obra da que nin sequera temos nos orzamentos unha partida por o caso de ter que rematar a construción con fondos propios. É dicir, perdemos o financiamento de Europa. Tampouco temos prevista unha cantidade para o caso de ter que rematar os traballos con fondos propios. De ser isto necesario, como ben dixo, que faremos? Pediremos un crédito, un suplemento de crédito, se temos o remanente necesario, claro. Isto é unha mostra máis da falta de planificación, máxime cando aprobamos os orzamentos fai unhas semanas. Esta falta de planificación levou o Concello de Ames a non executar e, polo tanto, perder o financiamento unha das medidas máis solicitadas polos nosos veciños, que é ter conectados, mediante un autobús, Milladoiro, Bertamiráns e o rural. Este proxecto axudaría de xeito importante a vertebrar o noso Concello, permitindo que a xente veña a feira os sábados, a mercar no comercio local ou a levar a cabo calqueira trámite. Permitiría ir a traballar ao polígono do Milladoiro en autobús, reducindo o tráfico, que é o que vostedes pretendían coa harmonización do Milladoiro, da que falaremos a continuación. Esta falta de planificación fai que non teñamos os cartos para estas liñas de autobús, que teñamos un centro multifuncional a medio facer ou, mismamente, unha senda escolar en Bentín que non ten sequera as farolas conectadas.
Esta amosa unha xestión caótica, carente de planificación e que non ten altura de miras. Falando de altura de miras, temos que falar, por suposto, das obras de humanización da Nacional 550 no Milladoiro, que son crónica dun desastre anunciado. Estas obras que van devolver ao Milladoiro os anos 80 cun orzamento que pasou de 7 millóns aos 4 finalmente adxudicados. Nun contexto de subida de prezos, estas obras pasaron a ter a metade do orzamento. O Milladoiro merece ter unha vertebración seria e ben planificada, que rompa a división que provoca a Nacional 550. Merece ter unha reducción de tráfico e merece avanzar. Nada disto vai se conseguir coa solución que se vai levar a cabo ideada polos gobernos socialistas. Por certo, sen falar con ninguén. Eles se guisan, eles o comen. E para facelo, case con nocturnidade e en segredo absoluto. Non se falou sequera coa Xunta de Galicia como era preceptivo. En definitiva, un auténtico desastre que vai empeorar a calidade de vida dos veciños. Pero podemos falar tamén das obras que quedan por facer. Por exemplo, as obras do arranxo do Paseo Fluvial de Bertamiráns, que son moi necesarias, a vista están. Algo no que o Partido Popular leva anos insistindo. Conseguimos unha partida de 50.000 euros para arranxar o paseo, pero é totalmente insuficiente. Non podemos ir poñendo parches. Debemos acometer unha reforma integral que remate coas deficiencias. Nós temos a sorte de ter un paseo ao carón do río, que pode ser un atractivo para xente de fora, pode servir de zona de lecer e actividades saudables, pero para iso precisamos do arranxo de todas as deficiencias. É unha absoluta prioridade, aínda que este goberno parece que non o é así. Ames debe ser o único municipio que non aproveita o paso dun río. Podemos falar do POS, ese plan de obras e servicios no que a Deputación inviste cada vez menos cartos en Ames. Eu xa sei a resposta do señor alcalde. A Deputación inviste pouco, pero a Xunta inviste menos. Xa o escoitamos máis dunha vez. Pero esquezo, señor alcalde, que grazas á Xunta de Galicia, que, por certo, seguirá gobernando 4 anos máis polo Partido Popular, Ames terá un novo colexio no Milladoiro. E se fixeron obras de ampliación no colexio Agro do Muiño, que gracias á Xunta de Galicia aumentan as axudas en servicios sociais dos que tanto lle gusta presumir ao Concello, e que gracias á Xunta de Galicia se realizan plans de inserción laboral no noso Concello, como Inser Ames, unha medida necesaria de fomento de emprego e que ano tras ano permita que varios veciños obteñan traballo. Se estamos a falar de obras, temos tamén que falar de onde e como, é dicir, temos que falar de planificación e planeamento urbanístico. Ames conta cun pexón que ten máis de 20 anos e que debe ser actualizado. Unha actualización necesaria e que debe adaptarse ao crecemento do noso Concello. O Ames de hai 20 anos, con apenas 20.000 habitantes, nada ten que ver co Ames do 2024, que aumentou a súa poboación ata rebasar os 32.000 habitantes. Esta é unha medida solicitada reiteradamente polo Partido Popular, pero que parece que tampouco é unha prioridade para este goberno. E para facer obras, temos claro que falar de cartos. Falemos dese orzamento aprobado hai pouco, que pese a ter 2 millóns de transferencias do Estado non recolle nin unha baixada de impostos nin de taxas. Hai unhas semanas, o Partido Popular de Ames, aproveitando este aumento de recaudación, solicitaba a baixada do IBI e das taxas municipais. A resposta, un no rotundo. O Goberno, co apoio, recorde, señor Santomil, que tanto pacto temos o Partido Popular e o Partido Socialista é o seu, e sacaron adiante uns orzamentos no que hai presión fiscal frente á xestión eficiente. Tamén escolleron non dar unha subvención a Cáritas, pese ao labor que fai por moitísimos veciños do noso Concello. Non sabemos cal é o motivo, xa que igual que se deu no seu momento unha subvención a outras agrupacións que fan un gran traballo por os nosos veciños, debería darse unha subvención a Cáritas, que fai unha enorme labor, e todos o sabemos, para decenas e decenas de familias de Ames. Os datos están aí, e o dato sempre mata o relato. E falando de datos, vamos a falar de xestión. Falemos da recén creada EPEL, esa empresa municipal de augas que tardou 8 anos en aprobarse. Esa empresa que é servir para que os amesáns pagasen menos tendo igual ou mellor servizo. Nós, o Partido Popular, sempre mantivemos unha postura cautelosa ao respecto, porque non tiñamos datos concluíntes. O Partido Popular sempre apoiará calquera medida que sexa positiva para os amesáns, pero neste caso non había nada que indicase que a creación desta EPEL suporía unha mellora. De feito, tiñamos exemplos contraditorios con varios concellos. Había concellos nos que o funcionamento iba ben, pero outros concellos nos que era un auténtico desastre. Pois ben, unha vez creada, vemos que o prezo que van a pagar os amesáns é exactamente o mesmo. Co cal, de momento, a creación desta empresa municipal non repercute nos petos dos cidadáns. Falemos tamén da ENMA. Seguimos con profesorado con contratos menores. Seguimos con a xestión caótica que fai que os alumnos prefiran deixar a ENMA e asistir ás escolas nen noutros concellos. Isto hai que arranxalo e tamén poñer un incentivo a estes alumnos, como pode ser a creación dunha banda municipal, outra petición que dende o Partido Popular xa fixemos en varias ocasións.
Se falamos de xestión, temos que falar da famosa transparencia. Falemos desos consellos sectoriais que non se celebran. Xa no seu momento dixemos, cando se constituían algúns deles, que está moi ben dar participación a distintos actores do Concello, pero que non sirve de nada constituir consellos se despois non se celebran os mesmos. E tampouco se publican as actas das que se celebraron. Igual que tampouco se publicou o plan do Goberno do Concello. Hoxe, estamos nun pleno que ten como finalidade a fiscalización e a revisión do que se fai no Concello. Pois a publicación deste plan de goberno sirve exactamente para iso, para que se poida fiscalizar a actuación do goberno, cotexar o feito co que tiñan planeado facer. Non podemos dicir que somos un concello transparente se nen sequera temos publicada a folla de ruta do goberno para que os cidadáns poidan saber que é o que se pretende facer e comparalo co que se está realmente facendo. Falando da ausencia de transparencia, podemos falar da falta de diálogo que tiveron vostedes coas AMPAs á hora de aprobar as prazas de comedores que desembocou no descontento das mesmas que quedou ayer perfectamente reflexado. Descontento que se ve acrecentado porque non sabe a subvención que lle corresponde e que vostedes teñen a obriga de sacar. Porque falando de obrigas tamén temos que falar que tampouco está convocada a mesa de Biogen ou a Xunta Local de Seguridade. Son esas cousas necesarias, pero que este Concello non fai, como a ordenanza do coworking. Non vale de nada poñer en marcha proxectos se despois non facemos o propio no seu desenvolvemento. Que é o mesmo que pasa coa Xenda 2030, que imos chegar a esta data sen dela definida. Asistimos a estudos, a decenas de xuntanzas, pero que non levan a nada. Que pasa con esta xenda? Ou é que acaso este goberno do mandato 23-27 non ten a mesma xenda que o mandato do goberno anterior? Están vostedes facendo unhas novas carreiras? Falando de correr, vamos a falar de deporte, destas escolas deportivas que perden en nenos anos tras ano, e que semella que cada vez son menos atractivas para os rapaces. O deporte é fundamental no desenvolvemento dos máis novos. Temos que ter unhas escolas deportivas á altura e dotalas das infraestructuras necesarias para que poidan facer o deporte que precisen. Tamén podemos falar da pista de pádel do Milladoiro, que está coas luces prendidas dende a mañá á noite, o que indica unha falta de control sobre esta infraestructura. Non só é facer cousas, é vixiar o funcionamento e mantelas. Tamén podemos falar da piscina coberta do Milladoiro, unha das reivindicacións deste núcleo, desde fai anos, proxecto estrela deste goberno e da que nada se sabe. Podemos falar das queixas dos usuarios da telleira, da falta de mantemento das instalacións e do remate do contrato da concesionaria, que xa non se pode prorrogar máis. As queixas dos usuarios son reiteradas. Por que non se ensixa a empresa o cumprimento do contrato e mantemento das instalacións? É precisamente de falta de mantemento e do que adoecen os parques infantís. Xa licitamos o contrato de mantemento e seguimos sen telos en boas condicións. Que pasa con ese mantemento? Que pasa aí? Finalmente, e non por lo menos importante, senón todo o contrario, falemos de emprego e comercio. Seguimos sen saber cales son as medidas deste goberno para fomentar o consumo no comercio local e a creación de emprego. Xa dixemos no pasado pleno de orzamentos, o deseño dos orzamentos non amosaba para nada unha decidida aposta deste goberno pola creación de emprego e fomento do consumo no comercio local. Está claro que non é unha prioridade. E para rematar, dicirlle á xente que nos está vendo que este debate non só vale para fiscalizar o goberno, é un debate sobre o estado do Concello. E no Concello está a labor da oposición. Gustaríame aclarar o que dixo o señor Santomil. Si é certo que nos aceptamos as 3 dedicacións, pero vostedes teñen 2 e podían perfectamente rechazalas como fixemos nós no mandato anterior, que Ramón Argibay rechazou unha dedicación, co cal non mintan a xente. Dende o Partido Popular, nestes meses que levamos traballando dende a oposición, mantivemos sempre unha liña de oposición constructiva, no sentido de apoiar aquelas medidas que consideramos que son boas para os veciños, sexan unhas propostas que veñan dende o goberno ou dende outro grupo da oposición. Estivemos sempre ao carón dos veciños, escoitando todo o que nos trasladan e facendo o propio para elevar as súas peticións ao goberno. E cando consideramos que se toman medidas que non favorecen os veciños, nos opuxemos firmemente, como é o caso dos orzamentos, que consideramos que non benefician en nada os veciños. E así o manifestamos no pleno do orzamento con o noso voto en contra. É a oposición na que creemos, a que mantivemos sempre e co que temos pensado seguir. Moitas gracias. Ten a palabra Víctor. Sí, moi boa tarde e noite a todos e a todas, bons alcalde, compañeiros e compañeiras de goberno, compañeiros e compañeiras de corporación. Pois, bueno, unha máis celebramos este debate sobre o estado do Concello. Lóxicamente, como aquí se ten visto, as posicións son confrontadas ao respecto da intervención que fixe o alcalde e da posición que temos como goberno e dos proxectos e actividades políticas executadas ao longo destes meses. Neste sentido, pois, acudimos a este debate o Grupo do Goberno pois, coa firme convicción avalada por datos e feitos obxectivos de que como Concello non só non perdimos o máis mínimo pulso e capacidade de xestión respecto a todas aquelas políticas que nos fixeron referentes, e iso fago copartícipe todas as persoas do Grupo do BNG, como
seu momento, a compañera Luisa no seu momento, porque é así, senón que a maiores nos vimos traballando, estamos a traballar desde o minuto 1 da conformación deste novo goberno e das últimas eleccións municipais con humildade, pero con proximidade, dando maior dos nosos esforzos e para responder a todos os retos que o Concello ten pendente. Neste sentido, o temos con toda claridade e con toda firmeza. Pese ser un goberno en minoría, como se afirmou, pasar dunha maioría que temos no outro mandato aos actuales 8 concelleiros, a realidade, e unha realidade contrastada, é que ningunha das políticas levadas a cabo durante estes 8 anos e ningunha das diferentes programacións xa sentadas e consolidadas dentro do amplo abano de actividades desenvolvidas polo Concello, nin viuse cuestionada, nin viuse mermada. Todas esas políticas da que sempre presumimos, todas aquelas políticas que levamos a cabo, foron sempre, estaban consolidadas, executadas por esta corporación municipal. E máis, víronse totalmente consolidadas e máis incrementadas con novas liñas de actuación nas diferentes áreas de goberno. Non houve nin programación, nin actividade, nin servizo, nin departamento que se veja resentido nin ralentizado na súa funcionalidade habitualmente. Sempre todo funcionou en todos os servicios con corrección e todas aquelas actividades programadas cumplínose en tempo e forma. Isto foi froito dun goberno que se caracteriza pola forte aposta pola política social. Todo eso, ao longo destes meses, foi o que informou a nosa acción como goberno. Polo compromiso polos servizos públicos que prestan e de calidade e que se reflexa xa na primeira das súas actuacións políticas que un gobernamento que pon no centro as súas actuacións e as persoas, como así o alcalde, debe facer. Que ese orzamento que blinde e garantice estas políticas. E aprobamos o primeiro orzamento máis alto da historia de Ames que blinda estas políticas para o futuro en tempo e forma. Un orzamento que siga a blindar as 3 áreas máis importantes para a veciñanza, como son educación, servizos sociais, servizos básicos e que ademais vense incrementados, como decía, na súa contía. Por tanto, unhos orzamentos centrados en facer máis e mellor Concello e que así se ven reflexado nos últimos meses. Así reflexase nas líneas de actuación que están chamadas a dar de Ames, ademais, un novo pulo como Concello de referencia. Antes o decíamos, aquí se falou. A empresa pública de Ames é certo, a pesar das deficiencias que tivo ao longo destes anos, é xa unha realidade. É un servicio público e municipal, ao servicio da veciñanza, que disporá de datos directos de todos os servizos e información relativa a todo o servizo, basado na proximidade cidadán, a maior sensibilidade social, a maior participación cidadá e con un orzamento, ademais con unha xestión carente de lucro, de prácticamente 1.400.000 euros. Claro, dixe aquí, é que de momento non repercutiu nos cidadáns. É certo, empezou 1 de abril, e o padrón de liquidación ainda vai ser do primeiro trimestre do ano. Dificilmente se pode notar aún, pero si é certo que este aforro vai a repercutir por esa carencia de ánimo de lucro naquelas zonas que están sin servizo, poden facer unha ampliación de redes, por exemplo. Eso vai a ser unhas líneas de actuación que vai a facer este goberno. Continuamos con ese compromiso de inversión equilibrada no rural e no urbano. Aquí tamén se dixo esa capacidade de execución que decía o alcalde ao longo deste último ano, prácticamente 7 millóns de inversión. Aí temos nosas obras que se fan no rural, obras que son arranxo de interiores, das parroquias, dos núcleos rurales, esas inversións que se está facendo na Menda Central de Bertamiráns, esas actuacións que están facendo ahora mismo de arranxo das beirarrúas na Maía, os asfaltados que acabamos de facer no Milladoiro, todas esas son obras adoptadas por este goberno na actualidade. E decir neste sentido, destacar que vai a ser xa próxima a licitación que o propio Concello de Servizos Básicos está facendo de un contrato marco de arranxo de beirarrúas por 240.000 euros para 4 anos, algo que queremos sacar con carácter inmediato, así como o mantemento do iluminado público por 186.000 euros. Destacar tamén aquí que se mencionou as cuestións da área de saúde e o deporte. E o decía en relación a estas novas liñas de actuación, que ademais de ter consolidado todo o que fixemos, e que se veu anunciando polo goberno e que ninguén lle prestou atención, nin foi obxeto ningún comentario. Hoxe presentouse na Casa do Concello ese primeiro plan municipal de promoción da saúde mental. Somos dos poucos, non sei se de únicos concellos que presentamos e que levamos a cabo ese plan. Un plan global para prever e prover atender a saúde mental da veciñanza mesá, especialmente entre nenos, adolescentes e persoas maiores. Un plan que realizará intervencións de promoción e bienestar emocional no ámbito escolar tanto no IE de Ames como no IES de Milladoiro. Ademais, tamén se porán en marcha programas de prevención de condutas adictivas e de educación afectivo-sexual para o alumnado de primaria e secundaria nos distintos centros educativos no Concello. Nos relativo ás persoas maiores, impulsarase un programa grupal de benestar emocional dentro que se realizarán diversos obradoiros para que as persoas maiores poidan participar. Crearase un espacio presencial de asesoramento técnico coordinado e de derivación para responder ás demandas e problemáticas da población infanto-xuvenil.
Ao mesmo tempo, porase en marcha un plan de cesación tabáquica para axudar a todas aquelas persoas que queren deixar de fumar e a partir do mes de maio realizaránse formacións específicas en saúde mental para xentes sociais implicados directamente coa veciñanza, co obxectivo de proporcionar ferramentas e coñecementos para mellorar a atención e intervención. Os primeiros que recibirán estas actuacións serán os xentes da Policía Local, seguidos do personal dos servicios sociais. Permitideme que me estenda un pouco como fixen nesta cuestión. Non é esta unha boa política social? Non merece ningunha consideración do resto dos grupos da corporación. Isto é a liña que quere apuntar este Concello. Falamos na hora da actividade deportiva. Efectivamente, pois aí temos esa aposta pola optimización das instalacións en desuso con inversión de máis de 500.000 euros para mellorar o campo do Ortoño coa construción da pista polideportiva, así como a atención do campo do Biduído que está adaptado como campo de lanzamento homologado para practicar atletismo. E mellorar e dotar de novas infraestructuras ao Concello. Un novo circuito de calistenia que se ven de instalar no paseo fluvial de Bertamiráns, ao que xa tiñamos instalados no 2020 en Lapido Milladoiro. É unha nova mellora das actividades deportivas. Continuamos e mantivemos todo ese amplo abano de competicións deportivas, incluso incrementándose novas como son a Transgalaica e a última proba de marcha que temos no único circuito homologado dun Concello, o de Ames. E continuamos e podemos poñer en marcha precisamente nesa aposta que falamos polo deporte de base, coa implantación dun plan de axudas a deportistas dotado de 10.000 euros. Esas son, entre outras, as novas iniciativas que levamos nestes meses de actividade. Sempre falamos de emprego e comercio. Pois, bueno, un comercio que aposta polo emprego, especialmente estes colectivos máis vulnerables, porque esa é unha función que entendemos así desvaporistas, progresistas, o grupo de goberno. Aí temos éxitos do programa de inserción Ames Emprega e Integra, que tuvo lugar en xullo de decembro do 23. Decir, para resumir un pouco, que dun colectivo participante, 130 persoas tiveron acceso a ofertas laborais e 72 persoas conseguiron un emprego durante os meses do programa. Continuamos cos programas integrados de emprego nos concellos de Ames e Brión, con 100 participantes, que se forman sectores de comercio, almacén, ocio, tempo libre, turismo, que acadaron por encima desa proposta de inserción fixado inicialmente nun 40% que acadou na edición interior, un 50% que queremos mellorar. Que decir do importante éxito que temos nos obradoiros duais e de emprego Renova 6 xa nesta actualidade, con montaxe e mantemento de instalacións solares e fotovoltaicas. É certo que faltemos en colaboración conxunta, estamos orgullosos de facelo, porque a nosa política tamén é de colaboración co resto das administracións. Non pretendemos ser un goberno ou un concello que únicamente se ampare nas súas propias iniciativas. Queremos colaborar co Xunta, queremos colaborar co Goberno do Estado, queremos seguir colaborando coa Edición de Coruña e queremos seguir colaborando cos concellos da contorna. Creo que esa é a liña. E, lóxicamente, buscar espazos de colaboración de acordo coa Xunta de Galicia é para nós un orgullo e creo que é a forma que temos de traballar. Isto que tamén fai este Goberno. Falamos da redacción da nova proposta dun polígono empresarial de Bertamiráns. Efectivamente, hai uns trámites urbanísticos previos que é necesario levar a cabo. Precisamos previamente a interlocución coa Xunta de Galicia para ver se era partidario e iba a facilitar. Así non lo dixo. E, lóxicamente, para facer este tipo de actuacións, o primeiro que temos que ter é un abano de empresas que estén dispostas a implantarse aquí. Levará tempo, certo. É unha cuestión que vai cara adiante? Sí. É unha xestión deste goberno? Tamén. Que decir, por exemplo, dunha aposta que temos no noso Concello? Ese proxecto de Ames Lab, que representa un fito do sector audiovisual en Ames, un laboratorio confinanciado tamén coa Deputación da Coruña, que vai marcar un avance significativo no desenvolvemento e promoción do sector audiovisual local. Algo tremendamente importantísimo. Durante 8 meses, os proxectos seleccionados terán acceso a un programa formado adaptado ás súas necesidades, así como servizos de tutorización, mentorización, asesoramento especializado e financiamento para a súa posta en marcha. Bueno, temos un polígono esgotado xa desde o punto de vista de dotación para de novas iniciativas empresariais, máis alas daquelas que se poden transformar. Temos o polígono esgotado, queda unha única parcela, precisamente polo pulo empuxo económico que ten o noso Concello, a que hai que engadir, ademais, lóxicamente, esa nova porta que queremos abrir, como decía, co novo polígono de Bertamiráns. Que máis podo decir destas cuestións? Bueno, en materia de emprego, pois, bueno, eu creo que os teño por aquí. Víctor, tes un minuto. Sí, que son Bueno, cousas que, bueno, simplemente vou mencionar con esos vos datos que temos do paro, que desde que estamos aquí do ano 2019, que entón está concelleira a formar parte do goberno, reduciuse prácticamente en 5 puntos. Esa é a línea que estamos traballando aquí. Un concello que, ademais, medra en poboación. Por tanto, vamos nesa cuestión. Servizos sociais, algo tamén moi importante. O que decía anteriormente en outras liñas. Deuse continuidade a todos os programas que tínhamos xa financiados no Concello. Formalizouse unha nova licitación do programa Mesán,
continuando coas actividades que viñan facendo os nosos maiores, a vez que lle involucramos máis no naval. Organizáronse diferentes eventos para a celebración do 25N. Máis cuestións que me salto. Melloramos e ampliacionamos horario de transporte adaptado. Desenvolveuse a campaña Fai Tribo, algo moi importante como é poñer en valor aquí a oficina do voluntariado, precisamente para, logrando ademais poñer e valorizar a súa actividade, lograr 70 novos voluntarios e voluntarias para dar soporte ás actividades do Concello e, ademais, con eso poder iniciar ese programa que tamén temos anunciado que é de Soidade Cero. Quero, noutras cuestións, xa por avanzar, un pouco en cuestións que tiñamos por aquí, que algo se mencionou, que é moi importante, e así o dixo o alcalde, que toda esa inversión que queremos facer e a aposta que queremos facer pola educación e a mocidade con esa nova aposta que facemos por eses clubes juveniles, tanto para xente moza como para aquelas persoas que presentan diversidade funcional. Sempre falamos de implicar a mocidade. Eu recordo no anterior pleno do Concello, no ano 22, o decía, mes creo que acertadamente, de certa maneira, por parte da voceira do Grupo Popular, que non se trataba de facer políticas da mocidade únicamente con facer anfiteatros ou mellor centros da mocidade, coa problemática que temos, que non se levou a cabo por incumplimento da empresa, non por outra cuestión, que é aquela de falar coa mocidade. E aquelo de falar coa mocidade. Pois nós estamos falando coa mocidade. Xa tivo a concelleira encontros ao respecto para valorizar ese tipo de cuestións con seus grupos de rapaces e rapazas que teñen moito que aportar ao noso Concello. Tanto todos eses grupos de rapaces e rapazas como todos esos grupos de rapaces que presentan diversidade funcional para facer unha integración efectiva da mocidade e que a mocidade teña a súa voz na definición e na implantación das políticas que temos no Concello. Xa se está facendo, eso se anuncio que vai ser ese embrión do próximo Concello da mocidade. E por último, de todo o que se fala que non falamos con ninguén. Pois, curiosamente, facemos todo eso sendo o Concello máis transparente de Galicia. Así o acaba de decir o portal de Observación Social, Ética e Transparencia Pública de Intra, que sitúa o Concello de Ames como institución municipal máis transparente de Galicia e coloca no posto número 88 de España. Menos mal que o facemos mal. Cando o fagamos regular, non sei onde estaremos. En todo caso, remato, non me dá tempo entrar na política fiscal, porque ademais é algo moi apasionante, xa faremos. Este é un goberno que traballa, ten as ideas claras, sabe cada onde vai, queremos seguir cooperando con todos os grupos municipais da corporación, porque todas e todas tedes moito que aportar e así o queremos facer. Temos claro como que non a folla de ruta, este vai a ser o obxectivo que vai a levar a cabo este goberno. Remato, primeiro, felicitando os traballadores e traballadoras municipais que se implicaron tamén nestes logros que ten o Concello e nestas novas políticas que desenvolvemos. Grazas, David, pola túa preocupación pola RPT. Estamos traballando nela, temos grupos de traballos constituídos e teño que decir, ademais, ao respecto, para facer unha revisión xeral de toda ela, que afortunadamente temos, salvo 5 procesos selectivos que están xa en marcha, 218 prazas que había de estabilización, neste momento salvo 5, o resto está xa traballadores e traballadoras consolidados no Concello. E remato agradecendo o traballo dos meus compañeiros e compañeiras de corporación e sinaladamente aqueles que se incorporaron como novos. Non é doado, todos os que estamos aquí de alguma maneira tiveches algunhas responsabilidades de goberno, pero a fixeron con prontitude, moi ben, con plena dedicación e froito delo, pois son moitas destas políticas que dixe aquí. E para finalizar, sin lugar a dudas, finalizo, sou un voceiro, pois eu creo, sinceramente, David, que sí que Blas vai a pasar como un dos mellores, sino o mellor alcalde da historia de Ames. Moitas grazas. Bueno, moitas gracias a todas e a todos. Non aspiro a tanto, Víctor. Moitas gracias. Bueno, rematar, teño 10 minutos para contestar. Rematar dándovos as grazas a todos e a todas os concelleiros e concelleiras da corporación, especialmente aos portavoces que intervistedes aquí. Dixen ao principio que cada un iba a ter unha visión totalmente distinta a que tiñamos nós, cada un a plasmou. A min gústame, por moito que se me acuse de moitas cousas, gústame escoitar, gústame recoller esas críticas. Algúnas faremos de caso, como é lóxico, outras non porque non coinciden coa nosa maneira de xestionar ou de traballar o que estamos facendo. Eu voume quedar primeiro cunha frase, que é yo ou el caos. Aquí parece que todo funcionou ben hasta o mes de xuño. A partir de xuño pa diante, todo funciona mal. Afortunadamente, quero recordar tamén
que neses gobernos donde todo funcionaba de maravilla tamén estábamos nós e ademais tiñamos a capacidade de ter a alcaldía e eu nos 3 últimos anos. O Concello non está para gañar cartos, está claro que non é unha empresa, pero tampouco está para perdelos. Ademais, a lei da racionalización di que todos os servicios que se prestan non poden dar ganancia, pero tampouco poden dar perda. Afortunadamente non creo que moitas persoas de fora do noso Concello se escoitasen a vostedes hoxe a través de internet, e digo afortunadamente que non os escoitasen porque se os escoitasen seguramente tiñan pensado vir a vivir a Ames nalgún momento, seguramente non se virían a vivir aquí. E afortunadamente Ames é o único concello que ten saldo vexetativo positivo de Galicia, é un dos poucos concellos de Galicia onde medra anualmente en poboación. Iso quere dicir que algo temos bo en Ames e algo facemos bo en Ames. Neste último ano tamén, non vin eu salir de autobuses nin xente con maletas nos coches escapando de Ames. Segueu incorporándose veciños e veciñas ao noso concello. Agradecerlle as súas intervencións e vou a rematar cunha frase dunha célebre ou coñecida política da actualidade que di: estamos mal, pero menos mal que estamos. Moitas gracias a todos e vémonos no seguinte pleno.